Avanzan a bo ritmo as obras do Parque Central de Galicia, situado en Nugallás, na parroquia Ulloa de San Feit de Amarante. O presidente da Deputación, José Tomé Roca, e a alcaldesa de Antas de Ulla, Pilar García Porto, supervisaron os traballos que deron comezo coa explanación, o formigonado e os forxados das edificacións. A intervención tamén inclúe o arranxo dos camiños perimetrais deste espazo público e de lecer que a Deputación construe no punto que o Instituto Xeográfico Nacional fixou o Centro Xeográfico da nosa comunidade autónoma. A institución provincial inviste 1,3 millóns de euros con fin de convertelo nun revulsivo económico e social. José Tomé afirmou que se todo segue segundo o previsto no primeiro trimestre do ano que ven, a Deputación poderá poñer a disposición da veciñanza o Parque de Nugallás, que será, afirmou, un polo turístico. Na visita aos terreos duns 20.000 metros cadrados de superficie, a alcaldesa Pilar García Porto valorou a importancia do proxecto para a dinamización social e económica de Antas de Ulla e o compromiso da institución provincial co municipio. O plan é construir un pórtico de entrada, unha praza e un monólito situado exactamente no punto medio da área de Galicia, ademais dun templete, un edificio multiusos e un parque infantil con mobiliario urbano, todo elo debidamente iluminado e sinalizado.